Esta mañá celebrouse en Boiro unha nova edición do Duatlón Escolar, unha iniciativa que está dentro do Programa de Actividade Deportiva en Idade Escolar 2015 que promove a Xunta de Galicia, Xogade e o Departamento de Deportes do Concello de Boiro. Si, nós sempre de duatlón sempre facemos unha proba aquí todos os anos, máis ou menos por estas datas, e hoxe tivemos sorte ademais que tivemos bo tempo, e entón pois axudou tamén que moitos rapaces non se botaran atrás e teñamos esta cantidad de rapaces que é o ano que máis rapaces hai, pero con moita diferencia. Pois esta iniciativa está dentro do programa Xogade da Xunta de Galicia, do deporte escolar, en colaboración connosco, o Concello de Boiro. Levamos xa, pois, desde que estamos nós no goberno, desde hai 4 anos levamos organizando, polo menos, seguramente algunha edición anterior tamén houbo, pois organizando este duatlón escolar, nestas, pois, como podes ver, nesta zona preciosa de Boiro. Por eso sempre nos escollen a nós, porque a verdad que as condicións aquí suelen ser moi favorables, préstase moito todo o que é o terreo, bueno, neste paseo marítimo da praia de Barraña, levámoslo facendo, xa te digo, pues, durante 4 anos e seguramente sigámoslo facendo aquí, non? O duatlón é unha disciplina que combina a carreira a pé e a carreira en bicicleta, en a que participaron máis de 200 rapaces e rapazas de diferentes colexios e institutos. Ahora mismo, a Banqueiro, Cabo de Cruz, Espón, Praia de Xardín e Santa Baia, daqui de Boiro, Portosín, Dodro, e os institutos da Cachada e Praia Barraña. O circuito estivo instalado no Paseo Marítimo de Boiro para os tramos da carreira a pé e na Avenida Avellaneda para os tramos da carreira en bicicleta, totalmente pechado ao tráfico rodado para garantir a seguridade da proba. Pois ahora mismo, mira, son ahora casi as 12:30, remataron todos excepto os infantiles e cadetes que ahora compiten unha única categoría, e a 1:45 rematará todo e a partir de aí a entrega de trofeos. Si, todos os rapaces que rematan a súa proba teñan a súa disposición, sempre traemos auga e froita. En este caso cambiamos un pouquiño o hábito de darlle aquel típico bocadillo e neste caso pois auga e froita para que repoñan un pouquiño de forzas e sobre todo porque se acostumbren tamén o que é a hidratarse con auga e a comer pois froita neste caso, non? Un requisito de participación foi que cada participante aportara a súa bicicleta e o seu casco, pois xa a organización puxo a disposición dos escolares o traslado en autobús de todo o material dende as paradas correspondentes ata o centro educativo e dende aquí ata o lugar da proba. En este caso, medallas para os 3 primeiros clasificados por categoría e neste caso, pois, rapaces e rapazas, e despois para todos os colexios participantes según a puntuación que acaden ao final. É un evento que os rapaces imagino que esperan, non? Pois xa os podes ver, están todos contentos, é un día que se sale un pouquiño do normal dentro do programa que ten nas unidades didácticas dos centros educativos, salen un pouquiño afora, disfrutan un pouquiño da paisaxe, hoxe disfrutan tamén do bo tempo que temos e da zona preciosa que estemos aquí en Barraña, e para eles é algo pois, moi desexado e moi esperado. Achegáronse ao lugar tamén moitos pais e nais dos rapaces que contribuíron a crear un clima deportivo do máis atractivo, axudado tamén polas condicións climatolóxicas tan favorables que se tivo este día.